Ola, hoxe imos conxugar o verbo semirregular valer. Empezamos! Hoxe imos conxugar o verbo semirregular valer. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila, e polo tanto baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo semirregular valer. Moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu vallo, ti vales, el, ela vale, nos valemos, vos valedes, eles, elas valen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu valía, ti valías, el, ela valía, nos valíamos, vos valíades, eles, elas valían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu valín, ti valiches, el, ela valeu, nos valemos, vos valestes, eles, elas valeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu valera, ti valeras, el, ela valera, nos valeramos, vos valerades, eles, elas valeran. Futuro de indicativo. Eu valerei, ti valerás, el, ela valerá, nos valeremos, vos valeredes, eles, elas valerán. Futuro condicional de indicativo. Eu valería, ti valerías, el, ela valería, nos valeríamos, vos valeríades, eles, elas valerían. É a quenda do modo subxuntivo.
Presente de subxuntivo. Eu vaya, ti vayas, el, ela, vaya, nos vayamos, vos vayades, eles, elas vayan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu valese, ti valeses, el, ela valese, nos valésemos, vos valésedes, eles, elas valesen. Futuro de subxuntivo. Eu valer, ti valeres, el, ela valer, nos valermos, vos valerdes, eles, elas valeren. Olla que é igual ao infinitivo conxugado que veremos despois. Modo imperativo. Vale ti, valede vos. Imos co infinitivo conxugado que, como xa dixen, é a mesma forma verbal que o futuro de subxuntivo. Comprobémolo. Eu valer, ti valeres, el, ela valer, nos valermos, vos valerdes, eles, elas valeren. Rematamos coas formas nominais. Son 3 as formas nominais: infinitivo, valer, serundio, valendo e participio, válido. Breve aclaración. Os tempos verbais, en galego, teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que conxugamos o verbo semirregular valer. E agora, tócache. Escribe as seguintes formas verbais de valer. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E por último, primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é vallades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é valese. E por último, a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo
e balín. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiarafeliz.com. Graciñas!